Que sí, coinciden moitas cousas esta fin de semana, sempre merece unha visita, pero agora a verdade é que é unha visita moi bonita. Non queda nada para que o Exército Popular asalte unha vez máis as murallas do Castelo de Vimianzo, rememorando un capítulo da historia de Galicia. Aquela primavera do ano 1467 en que arderon máis de 130 castelos no que se coñecería como a Gran Guerra Irmandiña. Un momento crítico nunha época difícil que serve de marco para a nova novela do escritor muradán José Manuel Bermúdez e que foi presentada onte en Santiago de Compostela. Témolo esta mañá con noso José Manuel, benvido á revista. Coincide un pouco, creo que casualidade, non? Que esta fin de semana rememoren algo que ten moito que ver coa súa novela, As revoltas irmandiñas. Pois moi boas tardes. Pois sí, a verdade é que coincideu así, estuvémolo preparando, e tampouco podemos facelo antes porque estuvemos na Argentina que fomos tamén presentando este libro. Bueno, dicía eu que era un momento moi complicado, unha novela histórica que conta aqueles días nos que as tensións eran moitas e ao final todo estoupou, non? Nesa primavera do ano 67. Sí, así é, o que incideu máis directamente en que se chegase a organizar a xente foi as malas colleitas que hubo no ano 65-66 que impediron que os campesiños conseguiran acumular gran para pagar os impostos. Que había que pagar obligatoriamente, ou se non había que pagarlos pola forza. Exactamente. Entonces a novela versa un pouco sobre eso, precisamente o protagonista da novela decídese a tomar parte nesa guerra polas presións do Andrade que lle obligaba a pagar uns impostos que o home non era un labrego, como tantos, non? Que se uniron nun exército que supoño que sería moi diferente aos exércitos oficiais, con outros medios, con outras estrategias, non? Sí, bueno, na segunda revolta irmandiña xa os exércitos irmandiños estaban moito mellor preparados. Na primeira revolta irmandiña, no ano 31, que foi a conocida como a Irmandade Fosquella, que estuveron a punto de derrocar os Andrade, e logo, co apoio do rei Juan, os nobles conseguiron evitalo. Ali sí que peleaban con fousiños, con asadas, co que tiñan a man. Pero na segunda revolta xa tuveron o apoio de cabaleiros e de algúns aristócratas que tampouco estaban de acordo de como estaban levando o país, digamos, os reinos os máis tiranos, e uníronse os irmandiños. Esa xente foi a que os apoiou económicamente. Entón xa aí dispuxeron de armas máis sofisticadas, tiñan balestas, tiñan bombardas, tiñan algo máis de posibilidade. Este valente existiu en realidade ou é ficcionado por vostede, como é? Non, o protagonista, digo. O protagonista é... creación literaria. Sí, é inventado por min, é un protagonista. Todos os protagonistas que, tanto Valente como os que van con él, son os que conforman a parte literaria da novela, é dicir, o que é a novela en sí. Despois, o entorno, as cidades e os personaxes que aparecen nela son reais, son referencias reais. Supoño, José Manuel, que este tipo de libros dan un traballo terrorífico, non? Porque hai que, pero a vez tamén supoño moi constructivo, non? Ter que mergullarse en bibliotecas, de onde tirou vostede? Bueno, aí aclaro ao final do libro algunhas das fontes. Eu principalmente me basei para escribir a historia esta nos libros de Carlos Barros, da historia de Carlos Barros e de Gambón. E logo, pois, como tira todo o mundo hoxendía de internet, algúns arquivos que mirei nos arquivos dos xulgados de Tavera Fonseca e todo eso. Pois aquí está a revolta dos gorrións, que se revolveron contra os falcóns nun momento moi complicado, unha recreación histórica, novela histórica de José Manuel Bermúdez. José Manuel, moitísimas grazas, que teña moita sorte coa novela, grazas por vir a presentar hoxe a revista. Gracias a vostedes por invitarme cando queiran. Facemos un alto para escoitar uns anuncios e enseguida volvemos con máis cousas na revista.